Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. No noso grupo cultural Nós, a xente do redor, temos o privilexio de contar con verdadeiros xenios da comunicación verbal, con distintas sensibilidades e estilos diferentes de expresión, dos cales aprendemos cada día e gozamos con esa variedade que os nosos compañeiros regálannos en cada número da nosa revista. Hoxe poñerei voz a un deses escritores cuxa sensibilidade intimista, mesturada co seu sentido do humor, fai que a lectura dos seus traballos, ademais de aleccionadora, sexa divertida. Trátase de Rubén Pintos Martínez, que na carta ao seu irmán Meirande relátanos como ás veces dise moito sin ter claro o que se ten que decir. Meu querido irmán Meirande, non é doado moitas veces trabar unha conversa medianamente interesante entre dúas persoas, e máis cando unha delas ten que facelo por escrito. E digo interesante que non intelixente, porque o segundo éche moito máis complicado. Sobre todo, si quen propón a conversa non ten nin as luces nin a ocurrenza necesaria. De aí que moitas veces cando ren se nos ocorre de que falar, falamos do tempo, como se este fose un tema para os non iniciados na lingua e o coñecemento. Tal vez sexa, querido irmán Meirande, porque definición clara non temos ao respecto, incluído ao tan recorrido tempo atmosférico. Non é aquí o meu propósito falar do tempo en ningunha das súas acepcións, sendo esta unha saída máis que socorrida, a miña limitada ocurrenza. Nestes casos, que son máis frecuentes do que podes imaginar, recorro ao que me propón o mesmo desenvolvemento do que vou plasmar do negro sobre blanco, tinguindo momentos compartidos pola caligrafía, invadindo perímetros dunha superficie anquilosada polo devir dos acontecementos, e deixo-me levar por estes mesmos momentos compartidos como afago cando a historia que quero contar atópase nunha situación da que non son capaz de rescatarme, pero as historias como a vida sempre atopan saída coa que seguir adiante. Queridos amigos, seguide ca revista número 16 nas vosas mans, leendo este interesantísimo relato de Rubén Pintos Martínez. Grazas, Rubén.